E moitas gracias á Fundación Espomar por invitarme a estar aquí e permitir dar a visión da Consellería do Mar da Xunta de Galicia en relación cos temas que nos están afectando aquí. Pero, ademais de moitas gracias, eu non sei se dar as gracias ou dicir que bien vivía yo cando estaba aquí el año pasado e sentábame do outro lado onde estades os demais. Porque isto, no fondo, non é nada agradable. Ademais, que vos vou a contar a vos que non teñades cansados de oírme decir, porque, aínda que esteña en outro lugar, non variou demasiado, por non decir prácticamente nada, todo o que vos vou contar agora. Cando me presentan a posibilidade, a obligación de ter que presentarme aquí nas xornadas, expoñervos estas cuestións, me dicen temas, retos no presente da pesca. Vale, por onde empezamos? Pois nada, mirando por aí, o primeiro que un pensa é falar no Brexit, porque é o que ahora está de moda, e como non hai nada escrito, é todo un futurible, pois calquera causada que diga, se un se equivoca, dentro de 3 anos vai decir es que era imposible de predecir e salieron por el outro lado. Entón, pois vamos ver a falar tamén de outra cousa que tamén é bastante impredecible, aínda que temos aí encima, como é a implantación da obriga de desembarque. Unha implantación que empeza sendo, dicen progresiva, empeza o 1 de xaneiro de 2015 para as flotas peláxicas e vai ser definitiva o 1 de xaneiro de 2019. Xa me contaredes a min a progresividade dun cambio total do sistema de pesca que estamos levando, facelo en 4 anos para toda a flota comunitaria. Pero, en peores temporales estuvemos, non? Non vai ser. A ver, siguiente. A obriga do desembarque que establece o artigo 15 do Reglamento 1380/2013 non é de simple entendimento nin de aplicación. Creo que todos os que estamos aquí leímos máis de 3, 4 e 5 veces este artículo 15, cada vez que o leíamos non só non entendíamos nada, senón que embarañábamos máis o asunto. É porque non é de simple entendimento nin de aplicación, posto que as pesquerías, como sempre falábamos, son complexas e con múltiples variantes. Quero dicir, isto non é unha fábrica de tornillos, non vou ser eu quen vos lo conte, non? Este non é un mar que teña 4 especies solamente. Estamos falando de que cando vamos ao mar non sabemos o que vamos traer, e non só o que vamos traer nunha rede seña dunha volanta, incluso seña de arrastre ou seña nun palangre. E tenen múltiples variantes, pero as variantes ademais ben o sabedes vos, que xa non é só por modalidade pesqueira, sino que incluso é por faena que saia cada barco ao mar, ou por cada lance que día, non? Por outra parte, a aplicación dos criterios de flexibilidade está aínda hoxe aberta a distintas interpretacións, e o problema é que todas esas interpretacións é que corremos o risco de que non seña unha única interpretación aplicable en todos os lugares de Europa, senón que a apliquemos en función dos intereses particulares de cada un dos Estados membros, non? Polo tanto, nin existe unha única solución, como tampouco non existe unha única aproximación ao problema, nin unha única motivo polo que se producen os descartes, que agora estamos prestos a prohibir. Non fai falta que vos diga que en Galicia hai 4.430 embarcacións. Si poño aquí todos estes números, é simplemente como exemplo de que todos, absolutamente toda a flota galega, desde o barco que traballa nas augas máis lonxanas, por grande que sexa, hasta a lanchiña máis cativa que estiña traballando dentro dunha ría, van, de alguna forma, sufrir as consecuencias
da implantación da obrigación de desembarque. Polo tanto, creo que isto dá unha idea de cal pode ser a magnitude do problema da implantación da obrigación de desembarque en Galicia. Tranquilos, que sigo sendo positiva. A prohibición de descartes ou a obrigación de desembarque da que se fala, porque é máis bonito falar en positivo que en negativo, esa obrigación de desembarque o que significa é unha prohibición de descartar as especies suxeitas a ataque cuotas. José Miguel, estoy hablando únicamente del Atlántico porque al fin y al cabo aquí, bueno, algún barco, no están aquí los armadores, pero algún barco tenía derechos de pesca en el Mediterráneo y algún palangre de superficie todavía lo sigue teniéndole acceso al Mediterráneo de los de aquí. Pero bueno, vamos a dejar el tema de la cuota del pez espada del Mediterráneo para más adelante. Como afecta a obriga de desembarque? Como señalaba antes, a totalidade da flota galega vai estar afectada. Tanto o arrastre, traballen no Gran Sol, traballen augas internacionais, traballen no caladoiro nacional, como as flotas de artes fixas, como as flotas de artes menores, todos están afectados porque todos en algún momento da súa actividade pesqueira van poder capturar especies suxeitas a ataque cuotas. E na medida en que pescan algunha especie suxeita a ataque cuota, non van poder facer descarte de ningún tipo desa especie suxeita a ataque cuota. E o descarte pode producirse por múltiples motivos, non fai falta que vos lo diga. Pode ser porque, en función da especie, temos pouca cuota, ou directamente non temos cuota. Por exemplo, especies con cuota escasa, pois temos problemas con raias, temos problemas con minicuotas de abadeixo en algunhas zonas de Francia. As solucións adoptadas para evitar este problema temos as exencións de minimis, as altas supervivencias que se poden dar en algún caso e a famosa flexibilidade interespecie, é dicir, computar contra outra especie o que pescaches do que non tiñas xa cuota. E no caso das especies sin cuota, o problema é grave. Que pasa cando non temos cuota? Si realmente é porque a cuota é cero, porque hai unha prohibición de pesca, que é o que pasa? Si a cuota é escasa e chegamos a ter cuota cero en algún motivo, aparecenos o problema das especies de estrangulamento, das choke especies, que queda moi bonito dicilo así. En calquer caso, o máis triste de todo é que teríamos mercado para todas as especies, incluindo para aquelas que teríamos que descartar por non ter cuota suficiente. O problema principal, pois directamente a obrigación de desembarque fai que se vexa como un problema o sistema actual de taque cuotas. A aplicación da obriga de desembarque é un reto enorme para todo o sector pesqueiro da Unión Europea. Temos que ter en conta que vamos pasar dunhos tags de desembarque, que eran os que estaban actualmente fixados, a un tag de capturas. É dicir, hasta ahora os tags estaban establecidos en función do que os barcos históricamente declaraban non como capturas, sino como desembarques e, polo tanto, o que vendían, e agora, coa implantación da obriga de desembarque, este sistema salta polos aires, no punto é ahora que non todo o que pescabas traíalo a terra, porque por distintas circunstancias non podías traelo. E, polo tanto, agora teríamos que pasar a un tag de capturas. E hasta agora, o sistema no que estábamos traballando era un sistema no que se obligaba a descartar, non é que se prohibise descartar, non, é que se obligaba a descartar tirando ao mar todo aquilo do que non se tiña cuota, por exemplo. Cal é a evolución futura dos tags? Ou que é o que hai que esperar desa evolución futura dos tags? Pois tería que producirse un aumento dos tags en función da estimación dos descartes, precisamente por ese paso dun tag de desembarque a un tag de capturas. E nas pesquerías mixtas, pois desequilibrios nos tags individuales ou cambios na abundancia natural poden crear problemas. Cando por calquer motivo temos un desequilibrio na asignación dos tags, seña aos Estados membros, seña aos barcos, e se produce
un cambio, ademais, tamén na abundancia natural dunha especie determinada, podemos chegar a ter verdadeiros problemas en relación coa superabundancia dunha especie que hasta entonces non estaba demasiado presente e que agora entra nos nosos aparellos, temos que traer a terra porque non a podemos descartar, pero que realmente non temos cota suficiente para ese. E despois temos un problema cos tags establecidos en pesquerías con poucos datos, en pesquerías ou stocks compartidos e en poblacións de amplias distribucións que poden causar problemas adicionais, como as chouks especies. Deste problema principal, que é o sistema de TAC e cuotas, surge a outra cuestión. Un problema derivado que é a estabilidade relativa. Porque existe unha eventual incompatibilidade entre a prohibición de descartes e unha estabilidade relativa, precisamente polo que comentábamos antes, de que o sistema de TAC e cotas basábase nun sistema de TAC de desembarque e non de TAC de capturas. E a estabilidade relativa que distribueu os TACs fíxose en función do que os barcos descargaban, non do que a composición das capturas e, polo tanto, as capturas dos barcos se realizaban. Como señalaba antes, as asignacións a cada estado reflectían as capturas históricas, atención, das especies adicadas ao consumo humano. E máis que de capturas dos desembarques, non incluían capturas accesorias ou as destinadas a fariñas e aceites de peixe. E, polo tanto, non en todos os casos reflexaban a composición das capturas, existindo estados membros nos que a porcentaxe do TAC asignado non reflexe para nada a composición de capturas. En Gran Sol, a veces parece isto conto do abuelo Cebolleta, cando se fala de que o porcentaxe de rape asignado a España dentro da zona séptima, pois é non recordo, os que estades por aí, un 4 con non sei que por cento, cando o gallo estamos falando dun 20 e pico por cento, a merluza un 30 e pico por cento. Evidentemente, un arrastrero que está pescando nunhas zonas de abundancia de gallo, merluza e rape, a composición de capturas nunca jamás vai ser un 4% dun rape. Evidentemente, eso está clarísimo, non? Pero iso é o que hai. O sistema de tax e cuotas o que permitía era precisamente que con esos números tú, como podías ou te estabas obligado a descartar, podías cumplir a norma e seguir traballando de esa forma, non? Ese sistema foi tamén o que puido permitir que España puidese aceptar a entrada na Unión Europea en esas condicións, porque as normas preveían a solución a esa problemática. Cando che obligan agora a desembarcar todo o que pesques e non se ten tido en conta na asignación dos tax a túa composición real de capturas, o sistema salta polos aires, porque ou salta polos aires a actividade pesqueira dese Estado membro ou salta polos aires a distribución, non? Este é o resumen de todo o que vos estou contando, non, en relación coa estabilidade relativa. Despois de máis de 30 anos de aplicación da PCP e do sistema de TAC e cuotas, o Reglamento 1380/2013 afecta directamente a estabilidade relativa, a sacrosanta estabilidade relativa. Por qué? Porque se os tax son de desembarque e non reflectían nin os descartes, nin as accesorias, nin o destinado a fariñas ou a consumo non humano, a implementación da obligación de desembarque vai alterar completamente a situación. Falábamos das choke especies. Esta situación da que estábamos falando antes, non? Pois genera esas especies de estrangulamento ou especies problemáticas no seu tratamento. Por exemplo, exemplos en augas do norte, pesquerías mixtas, en necesidades de cota, exemplo flota española de pescada. Por exemplo, como non era obligatorio o desembarque, non se obtivo cotas de especies que non se vendían. Estamos falando xardas en Gran Sol, por exemplo. Non hai cuota suficiente. Eso non significa que non entre xarda tamén en Gran Sol nun barco de arrastre.
Que ocorre? Esa xarda naquel momento pois non se desembarcaba, non se vendía, e como o TAC só refleja o desembarque e non reflejaba as capturas ou a composición real de capturas, eso non o temos, non? E, polo tanto, vai ser un problema real que temos de moitos pelágicos dos que non temos cuota suficiente para cumplimentar a obligación de desembarque. E que queredes que vos conte das augas do Caladoiro Nacional? Que pasa coa raia? Que pasa con besugos? Non vou seguir. Estamos falando de especies con cuota moi pequena, en general, non é só para España, sino que en general son cuotas bastante pequenas e que son verdaderas choque especies para casi todos os Estados membros. Ahora ben, non todo malo iba a ser para nós. Holanda e o Reino Unido tenen un problema moi grave. Tenen un problema coa merluza. Non vendían merluza, eles decían que non a pescaban, e imagínome que lles entrase. E ora, pois, atópanse que precisamente pola gran presencia de merluza no Gran Sol e incluso no Mar do Norte, non tenen cuota suficiente. Para eles a merluza actúa por primeira vez como un problema. O que era o noso problema antes, ora é o seu verdadeiro problema. E de aí moitas das accións encamiñadas a, de alguna forma, variar as asignacións. Dentro destas exemplos de choques especies, pois deixo-vos unha da que estades moi cansados de oírme, os que estabades comigo, que era o que vos decía eu, o chavo, os caproidae, aqueles bichos que venen no arrastre, pois de vez en cuando, máis abundantemente que outros, que nunca jamás se comercializaron en ningún país da Unión Europea, excepto Irlanda, que ve o mercado en China, algo Dinamarca e moi pouquiño Reino Unido, e que ahora mismo temos un TAC general para todas as augas europeas, solo tenen reconocido TAC Irlanda, a gran parte, algo Dinamarca e un pouquiño Reino Unido, e o resto dos países comunitarios non tenen cuota de ochavo extinto cuota. Non é que seña unha especie prohibida, sino que, literalmente, todo o resto dos Estados miembros temos cero TAC. Si para nós é un problema, non vos podeis imaginar o problemón que é para os franceses. Entonces, isto o que quero decir é que realmente o problema non é só para nós. O problema é general para toda a flota comunitaria. Solo agora, ao largo deste período de implementación da obligación, creo que están asumindo desde a propia Comisión Europea a grave problemática que surge ao rededor, non? Este é un exemplo, estades cansados tamén de oílo, o desaxuste entre asignación de cuotas e consumo, a cantidad de peixe de cuotas, de especies suxeitas a ataque cuotas non utilizadas, o valor importantísimo que ten, e con todo eso o número importante de buques desguazados con axudas públicas, cando hai ese sobrante de cuotas a nivel comunitario, a pérdida de empleos que supón. Hai un estudio que non está feito por España, para que así non digan que hai ningún tipo de problema, donde sinala que o efecto do impacto por flotas é entre un 10 e un 77%, en según que tipo de flotas, e que pode supoñer unha posible perda do 61% das especies non capturadas. Como mellorar o sistema? Alquilar ou mercar cota, pero claro, existe disponibilidade suficiente destas cuotas cando decimos que con carácter general hai moitas das cuotas que xa son cortas de por sí, falábamos de besugos, falábamos de raias, e despois ou son poucas para o Estado miembro en cuestión, non son suficientes, estamos falando de cabalas, estamos falando incluso de xurelos, e despois está outra cuestión, suficiente capacidade económica para a compra. Por outra parte está a adecuación en base ao aproveitamento do rendimento máximo sostible, incrementar as cotas dos Estados membros para garantir a estabilidade relativa das súas capturas principales. E aí surge o problema dos top-up, as diferencias de subidas entre zonas, como estimar eses descartes, como se estima esa subida total.
está a posibilidade dun establecemento de reserva comunitaria de capturas accidentais de cotas de pesca, o establecemento dun sistema que garanta a máxima utilización dos TACs e da Unión Europea disponibles. A solución é esa, pero quen lle pon o cascabelo ao gato? Quen se senta cos Estados membros para decir quen é o que ten que ceder e quen non? Mellorar no emprego de artes selectivas. Está a posibilidade dun cambio de sistema de xestión? Pois tal vez. Pasar dun sistema de cequecuetas a un sistema de esforzo pesqueiro, en principio é máis fácil de controlar e non alentaría a descartes. Outra cousa é como se traduce os tax e cuotas a esforzo, cantos días de pesca, canto vamos perder realmente de posibilidades de salir ao mar e de pescar. É dicir, con isto que quero decir, pois, que parece que se presentan moitas posibles solucións, pero realmente desarrollalas é moi difícil. Volvo a repetir o que dixen antes. A implantación da obrigación de desembarque supón un cambio de estabilidade relativa. Por qué? Porque cambiaron as cousas. Iso que vedes aquí, ese latinajo, chamase a cláusula rebus sic stantibus. Así, significa o seguinte: os acuerdos, os convenios, os contratos están para durar e para manterse no tempo, sempre e cando as condicións nas que se firmaron se manteñan. Iso é o que significa a cláusula rebus sic stantibus. Se iso cambia, hai motivo suficiente para cambiar o contido do contrato, do convenio ou do acordo. Por qué? Porque é unha aplicación a varios Estados membros, xera un obxectivo, xeración dun obstáculo. Non se trata de pescar máis nin máis cuotas, sino pescar máis axustadamente ao patrón de pesquería. E aquí, esta é a última diapositiva, é moi breve. E aquí é onde quero facer unha referencia ao Brexit en relación coa obrigación de desembarque. Estamos agora, plantéasenos a salida do Reino Unido da Unión Europea. Hai máis incertidumbres que seguridades. Nin sabemos como vai ser, nin como se plantea, nin como vai ser o futuro. Sabemos que vai afectar a prácticamente a situación da pesca tal e como a conocemos nós, pero non sabemos como vai avanzar. Hai múltiples connotacións e afectacións. En relación coa obriga do desembarco, hai que recordar que o Reino Unido é tal vez foi o país máis activo na implantación da obriga de desembarque. Activamente dixo que era imprescindible, necesario, pola salvagarda do medio ambiente, establecer a obrigación do desembarco. Por outra parte, existen estos compartidos. Estamos falando da merluza do gran sol, estamos falando a xarda que vai por todo o Atlántico, estamos falando do xurelo oeste, con independencia de que 8C se desgaje, pero que hai moitos estos compartidos nos que coincidimos augas comunitarias británicas e non británicas. Por outra parte, hai asignación de cuotas ao Reino Unido en augas non británicas. Os ingleses poden pescar un montón de especies en augas da zona séptima non súas, senón en augas de Irlanda, non Irlanda do Norte, senón Irlanda, e tenen reconocidos, igual que o acceso, tenen cuotas reconocidas. En esa asignación de cuotas, o Reino Unido foi o maior beneficiado da aplicación das preferencias de La Haya, o tema dos estados altamente dependientes da pesca. Todo isto fainos pensar que a salida do Reino Unido da Unión Europea vai ter tamén implicacións dentro da obrigación do desembarque. Hai que ter en conta que o millor o Reino Unido non ten que estar tan pendiente en esta implementación no último paso da implementación definitiva da obrigación de desembarque, porque non sabemos que o que van facer eles con todo o acervo da legislación comunitaria unha vez que sallan. Eu, sinceramente, non teño nada claro que vayan cumplir as normas que nos fixeron adoptar, non o teño nada claro. Por iso, o millor, solo co Reino Unido fora da Unión Europea, poderíamos, entonces sí, pensar en revisar esta habilidade de relativa para solucionar parcialmente os problemas generados da obrigación de desembarque, non? Revisaríase a estabilidade relativa pois en función, como falaba antes, da cláusula rebus sic stantibus, tanto polo feito
de que cambian as condicións a implantarse a obriga de desembarque como o feito de que cambian as condicións porque sale do acordo, sale do tableiro de xogos un dos actores principales e que levaba a maior parte, perdón pola frase, do pastel na decisión de toma de cuotas, non? Con lo cual, o Brexit, pois o mellor tamén vai ser un punto de inflexión e de oportunidade tamén en relación coa obriga de desembarque. Moitas gracias e perdón por pasar.